Dende a agrupación cultural Avantar do Carballiño comezaron este pasado sábado cunha nova actividade, o seu club de lectura. Nesta primeira reunión explicaron as ideas que teñen e cal será o funcionamento do este clube. Así mesmo nesta primeira xuntanza anotaron a quen ten interese en participar na actividade. A primeira obra da que fixeron análise foi a estrela que nos guía, na que se fai unha reflexión sobre a evolución da lingua galega e como reverter a situación de lingua minoritaria na actualidade. Ben, o Clube de Lectura eh, eh, foi unha iniciativa da Agrupación Cultural Avantar e consiste na leitura dunha, dunha obra literaria ben narrativa, ensaio, novela, poesía, teatro, etc. E xuntámonos unha serie de xente nas instalacións do Casino do Carballiño os, os últimos sábados de, de mes ás 12 do mediodía. Ben, e, a obra proposta por hoxe e eh, a estrela que nos guía, que é unha obra do catedrático Xuxa Ramón Freixeiro, na que fala, fai unha reflexión sobre a situación da lingua galega. Fai un repaso histórico á evolución da lingua a través do, do, do tempo, e porque é unha reflexión de por que chegamos á situación de lingua minorizada actualmente, tendo un país con lingua propia, e as perspectivas de futuro e as accións que podemos acometer cada un, individualmente ou colectivamente para reverter esa situación de lingua minorizada que ten o galego. Celebrarase o último sábado de cada mes e reúnense para propor un libro de lectura, facer a análise do autor da obra e expresar as ideas e opinións sobre os textos escollidos. En ocasións, cando se xa posible, convidarán a autor, traductor ou crítico literario. Dadas as características da actividade, estímase como límite de asistentes un máximo de 20 persoas, anotándose por orde de solicitude. Ben, pois, participase voluntariamente, eh, nós non temos ningún tipo de cancelas, eh, simplemente contactando con nos a través do correo electrónico ac.avantar.gmail.com ou ben no Facebook da Agrupación Cultural Avantar. Entendemos que poder en común aquelas cousas que nos preocupan, que nos gustan, entendemos que a literatura é unha ferramenta é moi a caída para, para xa non só no, no, no plano do ocio, sino no plano de cultivármonos eh, persoalmente e insisto unha vez máis eh, nos como temos como obxectivo fundamental a lectura en, en, en o idioma galego, pois tamén é unha forma de formármonos nos mesmas na, eh, na lingua galega